Saudar tamén á xente que nos vai seguir polo canal de YouTube. Un saúdo moi especial para os rapaces e rapazas do campamento juvenil que hoy viñeron presenciar tamén esta sesión do pleno. Como dicía, benvidos á sesión ordinaria do pleno do Concello de Trabada de venres 24 de xullo. Vamos co primeiro punto da orde do día, que é debate e aprobación se procede da acta da sesión ordinaria de pleno celebrado en data 28 de maio de 2026. Non sei se queren engadir algo aquí neste punto. Entón, unanimidade. Segundo punto da orde do día, dación de conta das resolucións da alcaldía, que xa estiveron á súa disposición. Terceiro e cuarto punto da orde do día, se lles parece, podemos debatilos en conxunto, porque ao final son todas modificacións orzamentarias. Entonces paso a ler o anunciado dos dous puntos. Terceiro punto da orde do día, debate e aprobación inicial se procede da modificación orzamentaria número 12/2026 na modalidade de transferencia de crédito. E o punto número 4, que sería debate e aprobación inicial se procede da modificación orzamentaria número 13/2026 na modalidade de suplemento de crédito financiado a cargo do remanente de tesourería de gastos xerais. Cedo a palabra ao señor secretario. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Como dixo o señor alcalde, estes puntos implican unhas modificacións orzamentarias. A primeira é unha transferencia de crédito para as aportacións municipais que se deben facer nunhas subvencións recibidas que se pretenden executar, tanto obras de inversión e reposición de bens destinados ao uso xeral e instalacións deportivas, minorando a partida de recollida de residuos e traballos realizados por outras empresas. E o segundo punto, en este caso, que se financia a cargo do remanente de tesorería de gastos xerais que se evidenciou a raíz da liquidación do exercicio anterior e implica, neste caso, unha modificación á alza, suplementando o crédito tamén para a aportación de distintas obras municipais. Pois como facemos noutras ocasións, traemos estas modificacións presupuestarias dado a que desde o Concello de Trabada conseguimos novas subvencións por parte da Xunta de Galicia. Como na maior parte delas temos que poñer tamén unha parte de fondos propios. Neste caso a aportación total sería de 38.233,70 euros. Os proxectos aos cales van destinados estas subvencións serían a sustitución da varandilla e paneles informativos na área recreativa da Choza, na parroquia da Ría de Abres, o aglomerado tanto nas vías que dan acceso a Louro como en Villafernando, dirección Balboa, a sustitución de luminarias nas parroquias de Vilaformán, Vilapena, no lugar de Leirado, no lugar de Villafernando e tamén aquí na Praza do Concello, na parroquia de Trabada. Outra das actuacións sería a sustitución da cuberta máis de parte das vigas da zona dos vestiarios do pabillón municipal de Trabada, os cales, xa sabemos todos que arderon no pasado mes de xaneiro. Aquí neste punto sí que me gustaría engadir que unha vez tivemos a valoración deses danos que ascendía a 160.000 euros, o que fixemos foi facer unha solicitude dunha colaboración extraordinaria á Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes da Xunta de Galicia, tamén destacar que se nos negou esa colaboración, dirixiúsenos a varias ordes de subvención, as cales non se cumprían os requisitos este proxecto e esta valoración para poder solicitalas. Novamente, fai unhas semanas, fixamos outra vez unha nova solicitude dunha colaboración extraordinaria á Xunta de Galicia. De momento, a día de hoxe, non tivemos resposta e unha vez, como xa anunciamos, unha vez recibimos notificación de que conseguimos esta subvención de aproximadamente uns 35.000 euros para un total dun proxecto de 51.000 euros, donde o Concello vai aportar algo máis de 15.000 euros, o que se vai facer de novo é unha solicitude de colaboración extraordinaria á Xunta de Galicia para poder reformar esas instalacións que tan necesarias son no noso día a día e que se utilizan de forma moi habitual. Neste punto tamén me gustaría dicir que, sí que xa fun crítico algunha vez con este modelo de subvencións que saca a Xunta de Galicia, dado que para os concellos pequenos como o noso son aportacións moi altas.
Estamos a falar, pois, por exemplo, no ano 2025, para dar un dato, de fondos propios do Concello, de subvencións que conseguimos da Xunta de Galicia, tivemos que poñer máis de 100.000 euros. En concreto, 103.943,41. Repito, é unha cantidade moi alta para un concello pequeno como o noso, e eu creo que neste punto sí que desde a Xunta de Galicia pois deberan revisar un pouco o funcionamento deste tipo de ordes de subvención, porque ao final temos que asumir un cargo moi importante, son moitos cartos, repito, para un concello pequeno e con poucos recursos como o noso, e desde logo sí que sería importante que valorasen pois, a posibilidade de cambiar ese tipo de ordes de subvención. Neste punto, tamén me gustaría, como non podía ser de outra forma, pois destacar tanto o traballo ben feito dos compañeiros e compañeiras do equipo de goberno como do persoal técnico do Concello, porque, desde logo, temos un porcentaxe moi alto de subvencións que solicitamos á Xunta de Galicia concedidas, desde logo, é que queda moi claro, é por méritos propios, porque se non fora que se fan os proxectos como hai que facelos, se fai a tramitación en tempo, moitas veces á prisa, porque nos dan pois dun día para outro, incluso 5 días de margen para facer esa solicitud, e, bueno, como xa dixen outras ocasións, pois desde logo, nadie nos regala nada, e felicitar unha vez máis tanto o equipo de goberno como o persoal técnico do Concello, pois que fan un traballo excepcional á hora de facer esta tramitación. Ten o turno de palabra. Bos días a todos e a todas. Bueno, saludar ao público presente hoxe, que é raro que haxa alguén, e hoxe, pois, a verdade é que alegrome que a xente nova do Concello pois veña a ver unha sesión plenaria, así que dalle a benvida a todos e a todas. Nosotros vamos a externos neste punto do orde do día, bueno, nos dous. Como ben dixo, son todas subvencións da Xunta de Galicia, por lo tanto, vemos que, bueno, evidentemente o traballo, proxectos, etc., solicitudes ten que facer o grupo de goberno, que está gobernando, pero a Xunta de Galicia, pois, evidentemente, pois, está blocada co Concello, eso está clarísimo, non? Para falar de algo en concreto, como é o pabillón de deportes, evidentemente é totalmente, baixo o meu punto de vista, unha prioridade, porque ali fanse moitos gastos, non temos moitos máis sitios para facelos, entonces, para min tamén é unha prioridade darlle arranxo ao problema que tuvemos causado polo incendio, non? Entendo que a Xunta de Galicia agora aporta 35.000 euros, evidentemente nós tamén intermediaremos ou falaremos con responsables para que nos poidan botar unha man, pero tamén digo que tamén se pode pedir a outras administracións como a Diputación de Lugo. Está clarísimo, a Diputación de Lugo, unha das primeiras competencias, das máis importantes que ten, é axudar aos concellos pequenos. Entón tamén podemos pedir que nos bote unha mão neste sentido. Así que, bueno, nada máis. Vamos a tener e nada máis. Vale, en canto ao que engadiu vostede, a Xunta de Galicia non é que este volcada co Concello de Trabada, é que non lle queda máis remedio que conceder as subvencións porque vai ben tramitadas. Non se equivoque, senón quéreme dicir que se dan a dedo. Entonces, claro, é mellor que especifique eso, porque desde logo, xa falamos máis veces, dá máis cartos agora que nunca, nestes últimos 11 anos que levamos gobernando socialistas en Trabada, deu máis cartos que nunca, pero non porque non lo regalen, desde logo, está clarísimo, senón porque se fan ben as cousas. Non sei porque anteriormente, gobernando o PP en Trabada, pois non se daban tantos. A Diputación xa se solicitou tanto a área do bloque como a área do PSOE, desde logo. Eso desde un primeiro momento, pero, bueno, sí que volvemos ao mismo xa de outras ocasións. Non podemos comparar un presupuesto de 133 millóns de euros da Diputación de Lugo cun de 14.000 da Xunta de Galicia. Volvemos a de outras ocasións. É cuestión de prioridades. Igual, en vez de pagar tantos conciertos millonarios e festas e demais, pois igual deberamos priorizar reformas de colegios, reformas de pabillóns cando hai unha desgracia. Bueno, o que intentamos facer un pouco os concellos tamén, priorizar. Ten un segundo turno de palabra, pois se queren engadir algo máis. Estamos de acordo que a Xunta ten un presuposto de 14.000 millóns de euros, evidentemente, pero ten 313 concellos que gobernar e ten competencias
como é sanidade, política social ou educación, que leva as 3/4 partes do presuposto. Logo, entonces, eu entendo que hai que pedir a Xunta de Galicia e entendo que hai que pedir a Diputación. Eu non lle estou, neste caso, levando a contraria, nin entrando nun debate. Evidentemente, o que hai que facer é solicitarlle a todo o mundo, eu son o primeiro en que apoio que pida a Xunta de Galicia e que a Xunta de Galicia se volque con traballo, está clarísimo. O que nós non facemos é torpedear ningún tipo de axuda desde a Xunta de Galicia en que estemos gobernando a Xunta de Galicia. Entonces, nada máis. Simplemente que espero que podamos arreglar o COVID. Xa que falou de sanidade en Trabada, é certo que moito non invierte. Pero, bueno, quedounos claro desde fai... Claro, porque somos números, non personas. Eso é certo. Está claro que para a Xunta de Galicia, eso está certo. Xa tivo seus 2 turnos de palabra, estou no turno de pecha, sometemos a votación. Sometemos a votación tanto o terceiro punto como o cuarto da orde do día. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Quinto punto da orde do día, debate e aprobación se procede da determinación dos 2 festivos locais do Concello para o ano 2027, 9 de febreiro e 16 de agosto. Neste punto, un ano máis, neste caso o 25 de abril, que é San Marcos logo, un dos festivos habituais no Concello de Trabada, volve a cadrar en domingo, polo tanto, a proposta que se trae ao pleno é a do martes de Carnaval, que é 9 de febreiro, e a do 16 de agosto, que xa é San Roque, outro dos festivos habituais no Concello de Trabada. Ten o turno de palabra, queren engadir algo aquí. Non teño nada que engadir, estamos totalmente de acordo, votamos a favor. Vale, sometemos a votación este quinto punto da orde do día. Votos a favor. Unanimidade. Sexto punto da orde do día, debate e aprobación se procede da adhesión ao convenio marco de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia aos sistemas de responsabilidade ampliada do produtor de residuos de aparatos eléctricos e electrónicos. Cedolle a palabra ao señor secretario. Gracias, señor alcalde. Este convenio interadministrativo que xa tiveron acceso, se non poden telo, a súa adhesión é competencia plenaria e o obxectivo principal deste convenio é a recollida destes aparellos eléctricos e electrónicos do punto limpio, co fin de aboar ao Concello en función do peso e da cuantía destes aparatos recollidos que sean destinados á súa reciclaxe. Queren adir algo neste punto? Sometémoslo a votación, entón. Sexto punto da orde do día, sometémoslo a votación. Votos a favor. Unanimidade. Sétimo punto da orde do día, debate e aprobación inicial se procede da modificación do regulamento orgánico do Concello de Trabada. Como xa lle fixen mención no anterior pleno, dadas as continuas queixas de que non podía falar, non podía intervir e demais, para ver que somos un goberno que facilita as cousas o máximo posible, dunha forma totalmente clara e transparente, vamos modificar o artigo 89, en concreto, do regulamento, en concreto, no punto de rogos e preguntas, a modificación que se fai é que, tras eu contestar as preguntas que vostede formulou no anterior pleno, ou no caso de que registrase 24 horas antes de iniciar o pleno, vai poder facer uso da palabra, se así o desexa, tras a miña resposta. De feito, aunque, agora é a aprobación inicial, se quere, no punto número 10 de rogos e preguntas, en canto conteste as preguntas, se quere xa pode ter hoxe ese turno de palabra, pode tomar a palabra, para que vexa, repito, que nosotros aquí non vetamos a naide nin nada polo estilo, simplemente seguimos o que marca o regulamento. Eso sí, traemos ao pleno esta modificación a pesar de non contar con ningunha solicitude formal nin por escrito registrada no noso Concello. Quería destacar tamén ese punto. Agora ten o turno de palabra por se quere engadir algo. Estamos de acordo, é o que viña eu demandando desde fai tempo, porque noutras institucións é o que se fai, non? Unha vez que se contesta a pregunta, a persona que fixo pregunta ten dereito
repreguntar, ten dereito a usar a palabra, vamos. Por eso yo pedín, máis que nada. Eu volvo a repetir, é dicir, nós seguimos o que marca o regulamento, simplemente se fai agora a modificación, e repito, a día de hoxe, a día 24 de julio de 2026, aínda non recibimos ningunha solicitude formal, que eu considero que desde o seu grupo sería o primeiro que habría que facer. Non poñelo en redes sociales, senón por escrito, registralo no Concello, solicitando tal cousa, e desde logo, como ve, xa é voluntad do equipo de goberno facer esa modificación, repito, a pesar de non ter ningunha solicitude formal registrada no Concello de Trabada. Ten un segundo turno, se queren engadir algo máis, e se non sometémolo a votación. Non, é que, evidentemente, eu simplemente yo dixen por eso, non registrei nada porque eu creo que eu como diputado na Diputación teño dereito, se fago unha pregunta, a repreguntar. Simplemente yo dixen por eso, non lle estou chamando dictador, ni que non me deixaran, ni moito menos. Simplemente yo dixen, porque nunca podía contestar, nin dicir nada despois das súas preguntas, e parecíame o máis lógico tu puderas dicir algo, evidentemente. Nada máis, non... Vale, repítolle, eu simplemente me ceñín ao que marcaba o regulamento do Pleno. Non porque o diga o señor alcalde, senón que o marca o regulamento do Pleno. Básicamente, nos ceñimos a eso desde un primeiro día, por eso agora se fai esta modificación. Entón eu non podía ceder o turno de palabra se o regulamento non o marca, porque, como xa dixo máis veces, isto non é unha feira, nin é un bar, é dicir, hai que fazer as cousas ben e serias. Sometemos a votación este 7º punto da orde do día, votos a favor, unanimidade. 8º punto da orde do día, debate e aprobación se procede da moción presentada polo Grupo Socialista para instar a Consellería de Medio Rural a dotar de carácter urxente ao Concello de Trabada dunha motobomba forestal. Xa tiveron a súa disposición a moción, é dicir, non me vou a poñer lela agora toda porque é bastante extensa. Como xa se refleja na moción, pois a situación é moi preocupante. Non estamos a falar dunha broma. E é unha situación de moitísima urxencia. Estamos a falar de protexer a nosa terra, as nosas casas e a vida dos veciños e veciñas de Trabada. Non miro para arriba, non estou exagerando. Bueno, pois entonces, non sei, hai certas reaccións que eu creo que non é unha broma, non estamos pedindo nada fora do normal, me parece. Basicamente porque, unha vez máis, puidemos comprobalo pois a semana pasada, puidemos comprobalo na noite de ontes, que eran as 11 da noite e estábamos nun lume, a motobomba do Concello de Trabada, e digo ben alto e ben claro, cando hai un incendio no noso Concello é a que primeiro chega. Calculouse o tempo máis ou menos no incendio da semana pasada que houve no Picato do que tarda en chegar outra motobomba. É certo que chegou o helicóptero rápido desta vez, pero aínda así unha motobomba, pois menos de media hora, 40 minutos non dá chegado, Eu entendo que estean lexos e que, claro, entre recibir o aviso, prepararse e vir, eu entendo que non poidan chegar ca nosa rapidez. Pero por eso mismo traemos esta moción a pleno, por eso mismo veño de dirigirme á Conselleira de Medio Rural, porque é unha necesidade de urxencia. Non é un capricho, non é un antoxo que lle apetezca ao equipo do goberno de Trabada. É que temos unha motobomba con máis de 40 anos de antigüedade que xa non hai por onde collela, falando claramente, porque non pode ser que a semana pasada, o día que vamos para o incendio do Picato, a tuvermos que encender con pinzas, enchufando a outro coche. Non pode ser. Non pode ser que cando estamos utilizando auga, cando está apagando un lume, que perda máis auga pola propia bomba que a auga bota polas mangueras. Iso non pode ser. Xa non falemos de que moitas veces para facer diferentes arreglos xa nin encontramos pezas. É que é moi triste. Fai xa máis de 2 anos que fixen a primeira solicitude desta motobomba, pero xa me consta que anteriormente a anterior alcaldesa Mayra tamén o fixera en varias ocasións. E seguimos igual que atamos. Xa non é que non se nos faga caso, é que nin siquiera se nos
comunica nada, nin se nos dice nada, nin se nos dá un plazo. Xa, bueno, pois un pouco a estrategia que siguen habitualmente, xa, nin siquiera contestar. Para darlle un dato, desde o ano 2023 levamos gastados en arreglos máis de 10.000 euros. E mire como está o estado da motobomba a día de hoy. Non encende moitas veces, perde a auga toda, e incluso nestas próximas semanas temos que facerlle tamén pequenas reparacións, ir poñendo parches un pouco pois para poder ir indo, porque repito, ontes mesmo a noite eran as 11 da noite e 2 operarios máis eu estábamos aí en riba apagando un pequeno lume que por suerte non facía vento e quedou todo en nada, pero a primeira motobomba que estaba botando auga era a do Concello de Trabada unha vez máis. Eu de verdade, e digo-llo de verdade de corazón, diríxome a vostedes tres, eu agardo que nesta ocasión voten a favor desto. Voten a favor desto, porque é unha urxencia, non é un capricho, é moi necesario. E repito, se vostedes apoian esta moción, están votando a favor de que temos que protexer os veciños e veciñas de Trabada. Porque, por desgracia, a maior parte da extensión dos 82 km cuadrados que conta o Concello de Trabada é monte. E moita parte dese monte é eucalipto. E todos sabemos como arde o eucalipto. Entonces, espero, de verdad, que voten a favor. Ten agora o turno de palabra. Vale, mira, bueno, evidentemente non cabe dúda de cando é algo así nosotros non nos dudamos nin o máis mínimo, pode dicir os meus compañeros, vamos votar a favor evidentemente, pero é que non cabe dúda ninguna, porque é unha cousa coherente, é algo coherente e é algo que vemos todos e a nosotros importanos, como non pode ser de outra maneira, os veciños e a veciña de Trabada e a masa forestal de Trabada, iso está clarísimo. Eu sofrí nas miñas carnes, sei perfectamente o que é un incendio que me arrasou todo o meu e empezou ao lado da miña casa, sei perfectamente o que hai. E o primeiro que chega, lógicamente, en Trabada son os de Trabada, en Río Torto son os de Río Torto, e en Ribadeo serán os de Ribadeo. En teoría, ten que ser así. Tamén, con estes temas, son temas moi sensibles, evidentemente hai que valorar que nós solos tampouco vamos ser capaces de apagar un incendio. Iso está clarísimo. Entón, tamén temos que botar mão de outros medios, non? Evidentemente, os primeiros que chegan son os do Concello de Trabada, pero hai lumes que, por desgracia, é igual que teña a motobomba que non teña, que por desgracia é ese. Vímolo no incendio tan grande de Trabada e é complicado, non? Pero bueno, vamos votar a favor. Eu puxenme en contacto ca conselleira, falei con ela e dixenlle da necesidade que temos deste vínculo, evidentemente todo o noso apoio. E vamos axudarlle en todo o que podamos. Tamén quero dicir neste punto do orde do día que tamén, por parte do Concello, debemos cumplir tamén a prevención de lumes. Non ten vostede un conveniada a motobomba, non ten un convenio de brigada forestal e iso implica que, como sabe, non temos operarios que poidan axudar a apagar lume no seu momento e o desbroce das pistas do monte é como é. Entón tamén eu quero dicir a vostede porque evidentemente apoiamos a moción, non cabe dúda ninguna, así o trasladamos á Consellería, pero tamén temos que cumprir por parte do Concello, ou parece a mí, vamos. Entonces, nada máis, o noso total apoio vamos votar a favor, está clarísimo. Sabe cantos conatos de incendio, é dicir, lumes, recién iniciados apagamos no ano 2023 antes do 2 de octubre, nese mismo brao, 5. A motobomba de Trabada, que senón significaría que todo o Concello ao redor estaría queimado. 5. Entón non me diga que cos medios do Concello non é suficiente. Non, os lumes sábese de sobra. Canto máis rápido se chega, máis rápido se apaga. Entón, me parece que aí deberá matizar de outra maneira, porque sí que solos moitas veces evitamos que haxe lumes máis grandes. Lóxicamente, cando está extendido, como estuvo ali, tamén ben sabe, a motobomba foi a primeira que se plantou na súa casa. E foi a primeira, na súa, de todos os veciños. Quero dicir, é a primeira que está aí, a pesar de ser ao final operarios do Concello, que non son nin bombeiros forestales, pero, repítolle, 5 conatos apagamos. E agora levamos 2 no que vai de ano. E todos os anos, igual. O da Brigada Forestal. Vou intentar ser o máis delicado posible neste tema. Sabe que o ano pasado a pedimos. Entre arreglar siniestros de coche de picar,
E cambiar rodas? Gastamos unha cantidad de cartos inexplicable. A parte de ter que estar controlando o personal dunha forma que non deberíamos ter que facelo. Aquí neste caso, dado o vínculo que hai, non vou engadir nada máis, pero todos sabemos o que hai, me parece. O das desbraces da pista do monte. Un ano máis vamos facelas con medios propios do Concello. Tamén temos unha mala experiencia de fai 3 anos, de cando non se fixo con medios propios. Unha que non se fan, ou outras que quedan mal feitos. Entonces, milagros non se poden facer, tampouco. Pero bueno, dese punto xa falaremos despois nos rogos e preguntas, que temos tamén algo relacionado co desbroce, e así non me vou liar neste. Tengo un novo turno de palabra por se queren engadir algo máis. No referente a que se apagan conatos gracias á motobomba, evidente, eu estou de acordo, pero eu simplemente digo que hai moitas veces, cada incendio é distinto, entón hai incendios que hai que depender de outros medios. Eso non quita absolutamente nada o dereito que temos de ter unha motobomba como é debido, e nosotros reclamámola, así que deixamos a conselleira e vamos seguir nese sentido. E xa está. A Brigada Forestal, eu creo que nun concello como a Trabada ten cabela. É a miña forma de pensar. Ten cabela porque, sí, fan moitos traballos para evitar pequenos lumes, fan traballos de desbroce, unha vez que hai un conato de incendio, axudan aos traballadores do Concello. Entón, eu creo que é fundamental. A máis, que claro, desde a Xunta de Galicia ven que non ten un convenio de Brigada Forestal, non ten un conveniada a motobomba, nin se desbrozan as pistas, evidentemente, pois dicen, hai outros concellos por diante que igual tenen máis dereito a unha motobomba. Digo eu, vamos a ver, é o lógico. Se vostede non se preocupa de facer esas cousas no concello, pois, bueno, en fin. Pero, bueno, non hai excusas, non hai absolutamente nada, simplemente, nosotros apoiamos a moción e vamos seguir nese sentido. Queremos unha motobomba nova para Trabada, punto. É así. É que unha vez máis é capaz de botarnos a culpa a nós de que non nos dean unha motobomba. É increíble a capacidade que ten. Independientemente deso, repito, no tema na brigada, por respeto á súa compañeira, non vou entrar nese punto, porque creo que non debo facelo. Se non se solicita a Brigada Forestal é porque eu como alcalde non vou mandar a 3 ou 4 rapaces sin formación, ou cunha formación de 2 días, me parece que era, que lles facían, de 20, 22 anos, 24, e que lles pase como os de aí de Foz do rapaz que se queimou o ano pasado. Dios me libre, Dios me libre. Sería máis sencillo, igual, se desde a Xunta, pois colléramos e fixéramos uns contratos amplios, contratos anuales, polo menos, ou demais, non contratos de 3 meses, que fan, o que digo, 3 ou 4 rapaces cun batelume, no medio dun lume, sin formación ninguna, que os pobres rapaces pois estarán estudiando ou traballando o resto do ano, e metémolos ali. Eu non os mando, eu non os mando. Dentro da pouca experiencia que teñen os meus operarios, ou eu mismo, que xa estuve en varios lumes, pois podo ir con eles, pero Dios me libre de ser responsable de que lles poida pasar algo. Repito, como lle pasou ao rapaz este ano pasado. Iso non é así. Hai que fazer as cousas ben. Hai que fazer as cousas ben. E se eu mandase na Xunta, sería máis sencillo. Contratos amplios, formacións amplias, non de 2 días. Para que aprendes en 2 días? Entre que chegan a non xa se tenen que ir. Colles meses de formación. E esa xente boa, xente que estea preparada, que queira seguir nese ámbito, é dicir, no tema forestal, pois que poidan continuar tamén con eses contratos de traballo, ir un pouco a pouco pois asentando precisamente nestes territorios como o noso, que somos todo monte. Iso é o que deberemos facer. Sometemos a votación este punto número 8 da orde do día. Votos a favor? Unanimidade. Punto número 9 da orde do día, asuntos de urxencia non temos. E punto número 10, rogos e preguntas. Como lle dicía anteriormente, vou pasar a responder as 3 preguntas que fixo no anterior pleno. Unha vez responda a primeira, vai ter un turno de palabra se así o desexa. A primeira pregunta que formulou no anterior pleno foi respecto á carretera da Vilapena, cando se vai arreglar o piso e se vai desbrozar. En canto ao arreglo da carretera,
a da Villapena, e a do Espín e a de Penacova. Voulle incluir nesta resposta. Para poñer un pouco en contexto a vostede e a máis a todo o mundo que nos pode ver a escoitar, o 10 de xaneiro do ano 2025, xa do ano pasado, aquí, neste mesmo salón de plenos, tuve unha reunión, tanto cas empresas forestales que máis traballan no noso concello, como ca Asociación Lugo Madera. Nesa reunión tratouse a forma na que proceder á hora de arreglar as pistas tanto de terra como asfaltadas que destrozan, porque, bueno, é lógico que destrocen, porque a maquinaria é moi grande, é moi pesada. Entre elas iba incluída a da Vilapena, que xa estaba cos destrozos nese momento. Parte das empresas que estaban presentes pedíronnos se podían esperar a facer os arreglos, dado que eso é cousa das propias empresas, son eles quenes tenen que arranxar o que destrozan. Como dicía, pedíronos se podíamos esperar, dado que aínda tiñan para varios meses de facer diferentes sacas de madeira, en concreto na zona da Villapena. Mentres tanto que nas curvas, nas máis destrozadas, as que baixan para Mozandeo, que se lle botaría zaorra provisionalmente. Así foi. O 27 de xaneiro deste ano, eu, personalmente, con dúas empresas forestales, dous responsables de empresas forestales, máis cunha empresa de obras, logo unha constructora, visitamos esas carreteras que dixen anteriormente, a que vai hacia a Vilapena, máis a que vai hacia o Espín, dado que a do Espín xa estaba destrozada nese momento tamén. A pesar de eu non ter que facelo, dado que, repito, é quenes son as empresas quenes tenen que facer os arreglos, son quenes tenen que falar, pois, con a constructora, con varios ou que seña, tenen que deixar a pista como estaba, que é o que sempre lles pido desde un principio, deixala como estaba, nin mellor, nin peor. Eu ainda así estuve chamando varias empresas, porque encontrámonos con un problema enorme. As empresas, sí, comprométense a facelo, pero non saben cando. Ese é o problema. Ten unha falta enorme de personal e así o podemos ver incluso en obras do Concello. Temos moitas licitadas paradas porque non se poden ejecutar porque non dan vido. É o gran problema que temos todos os concellos, non só o Trabada. Entón, con estas pistas que están pendientes de arreglo, o mismo. Créame que eu son o principal interesado en que quero ver esa pista arreglada, esas carreteras arregladas, porque desde logo a mí non me gusta velas así e é un peligro. A última noticia que temos, adquiriron o compromiso de mañalas durante este verán. Eu, desde logo, pois igual que sigo todas as semanas, cada pouco tempo, encima deles, o vou seguir facendo. Pero sí que, bueno, que quero que quede claro, tanto a vostedes como a todos os veciños, nese caso en concreto non é competencia do Concello quen ten que amañala. Son as empresas forestales, e así o saben, así o reconocen e así o van facer, só que, como digo, encontrámonos con ese problema de que as constructoras non dan vido para facer os arreglos. En canto á parte do desbroce que preguntou nesta pregunta, pois mire, voulle dicir, a día 5 de junio, estaba feita a primeira pasada de arrastre, é dicir, desbrozar as beiras das carreteras, ca desbrozadora de arrastre, en todo o Concello. 5 de junio. A día de hoy, temos feitas Balboa, Sante, Trabada, estamos en Vidal. Outra vez feita de novo, segunda pasada, de arrastre e de taluz. Hai un problema, e eu creo que sí, é que non quere velo, é dicir, porque ten que facer a crítica, ten que poñelo en redes sociales e todo eso, é época de facer publicación dos desbraces, xa o sabemos todos. E vostede, como a todo mundo, e fálese con calquer vecín, e o vecín dá a razón, porque é así. É dicir, non se poden empezar a desbrozar moi cedo as carreteras, porque se desbrozas moi cedo ás 2 semanas, tens que volver a facer o mismo que fixeche 2 semanas atrás. Repito, temos máis de 82 km cuadrados no noso concello. Se puidéramos estar en todos os lados á vez, faríamos milagros. Sería algo inédito. Seguimos continuamente, é dicir, modificouse a forma do desbroce. Antiguamente, desbrozábase todo de afeito, arrastre e taluz. Agora das unha primeira de arrastre, porque sabemos todos que é o máis peligroso e creo que estamos no certo. Despois vólvese con outra de arrastre e taluz, e incluso hai zonas que se dá unha terceira vez outra de arrastre se ve que é moi necesario. A maiores desto,
pois seguimos traballando na mellora para mellorar o servicio do desbroce. Como facemos? Intentamos ter os dous tractores sempre traballando, sempre. Lóxicamente, contamos con 5 operarios ahora mismo, 2 deles temporales, é dicir, contamos só con 2 que poden andar en tractores. Sai fugas, sai outras emergencias, que por desgracia levamos uns meses que temos moitísimas, é imposible que teñan andando os 2 á vez. Aínda así, intensificamos o traballo nestas semanas, que é cando hai que facer o desbroce, cando é máis efectivo. A maiores desto, solicitamos unha subvención igual, aportando fondos propios unha vez máis ao Fondo de Compensación Ambiental para adquirir unha nova desbrozadora de arrastre, para así adelantar moito máis. Non sei se sabe vostede, para non digo eu, adelántase moito máis con 2 desbrozadoras de arrastre que indo cunha de arrastre e outra de taluz, porque parte do taluz pódese facer ca outra de arrastre. A maiores desto, solicitamos outra máis que estamos pendentes de que nos resolvan para adquirir unha nova de brazo, para mellorar os nosos servicios e ter tamén unha mellor máquina e que funcione de mellor maneira. Aquí sí que me gustaría volver un pouco ao do personal, porque outra cousa que igual vostede non sabe, os concellos non podemos contratar así sin máis. É dicir, eu non podo coller e dicir, saco un proceso selectivo, contrato sin máis. Non, ten que ir vinculado a algún tipo de axuda, ou unha jubilación, ou unha baixa. Non sirve de nada que teñamos as mellores máquinas, mellores desbrozadoras e tractores se non temos personal. Agora mesmo nós contamos con 2 operarios fijos, outro cubrindo unha baixa e 2 temporales. Sin personal non podemos traballar. Entón volvemos á política de emprego outra vez da Xunta de antes. Por que non lle dan unha volta a eso e plantean que está ben, desde logo, sacar as axudas para as desbrozadoras, maquinarias e demais, pero non será mellor igual reforzar en materia de personal, visto tema dos incendios, tema de prevención que tanto están incidindo? Non será mellor que nos den uns vos contratos, repito, vos contratos, non de 3 meses ou 6, vos contratos mínimos anuales, incluso desde o meu punto de vista terían que ser máis, porque pasa que hai xente moi boa, ou máis ben, escapóusenos xente moi boa porque eran contratos ridículos. E por desgracia temos o problema de que desde o Concello non podemos facer nada máis. Repítolle, o sistema de desbroce que temos, a 5 de junio demos unha pasada todo de arrastre, agora estamos xa varias parroquias feitas co arrastre e co taluz, e continuamos a bon ritmo para ter feito todo o Concello canto antes. E agora, antes de darlle o turno de palabra, sí que me gustaría recordarlle unha cousa, porque cando gobernaban vostedes, o seu partido, había parroquias nos que se desbrozaba unha vez en Navidad. Así que eu creo que melloramos nestes últimos 11 anos considerablemente o servicio do desbroce. Porque aunque vostedes non queiran ver, a xente máis maior do Concello sí que se acorda deso. Sobre todo os que vivían nesa parroquia, que botaban todo ano entre erva, menos na Navidad. Ten o turno de palabra? Bueno, en fin, eu preguntei para a carretera e a pena polo desbroce desa carretera. Pero, como sempre, aproveita a dar o meeting e, ao final, a Xunta é a culpable a Xunta de todo. Cando dice que me ten que enseñar vostede, ou se non dicemo vostede, desbrozar, home, deso entendo algo. E de maquinaria entendo algo tamén. E sei perfectamente cando un desbroce queda ben feito ou cando non queda ben feito. Ollos teño. E deso entendo algo. Entón, de outras cousas, igual non. E vexo desbroces que están mal feitos. Directamente yo digo tamén. Isto non quero falar en contra de ninguén, ni moito menos, non sei, normal, igual hai prisa, igual eu vexo outros brotes que non están ben feitos, e a planificación, pois vostede faina así, eu igual a faría de outra maneira, iso, cada un que faga como crea conveniente. Evidentemente, o tema do plan de traballo de persoal, da Xunta de Galicia, pois non me parece mal, pero, bueno, se non é personal para unhas cousas, tampouco vai haber para outras. É complicado encontrar persoal, e máis bon personal. E depois, cando nós gobernábamos aló polo antes do 15, evidentemente eu non tiña nada que ver con órganos de goberno nin con nada do que estaba nese momento, pero había, creo que recordar que había un trator compartido con Lourenza, evidentemente era imposible
agora temos 2 tractores, desbrozadoras, etc. Entón, creo que se pode facer as cousas ben. Nada máis. Eu, desde logo, non lle estou dando leccións de nada. Simplemente lle estou dicindo en base á súa crítica que, como a sempre, en vez de falar cando hai que falar, a fala en redes sociales, de que é un desastre. O desbrazo no Concello de Trabada é un desastre. Eu, ou non sale dos límites de Trabada, ou non debe ver moito como está o resto. Lóxicamente, nós miramos do noso, que o que queremos é reforzar o noso, e por eso solicitamos a maquinaria, adquirimos a maquinaria para seguir mellorando. Mire, eu vou dicir unha cousa. Vostede dice que non quere criticar a Naide, é o que fai durante todo o ano. Bótase todo o ano cuestionando e criticando o traballo, porque eu, de verdade, temos uns operarios que os homens non deben valer para nada, porque cando escoite a vostede, pero eu vou dicir unha cousa. Todo é mellorable, igual que o traballo que facemos nós, pero eu estou moi orgulloso do personal que temos, e de como responden, e de como traballan, e de como se esforzan. Porque recórdolle, antes ás 11 da noite había 2 operarios nun incendio, e non terían por que ir, porque non son bomberos forestales. Paso a responder a segunda pregunta que formulou no anterior pleno. A senda do Camiño de Santiago está exactamente igual que fai uns meses. Vai facer algo? Nesta pregunta, que xa se respondeu no outro pleno, volvolle a dicir. Esa pista destrozouse cando se fixeron sacas de madeira. Diferentes empresas traballaron nesa zona e fixeron sacas de madeira. As empresas arreglaron a pista. A senda que pasa por abaixo é competencia da Xunta. Esa carretera, esa senda, non é do Concello. Entonces, eu creo que quen ten que ir falar é con eles, igual que cando eu os chamei para que viñeran facer a limpieza da senda, cando houve os arrastres e demais, porque xa é o que nos faltaba. É dicir, xa asumimos suficientes competencias, o Concello de Trabada xa asumimos suficientes competencias da Xunta de Galicia como para encima terlles que estar vigilando as súas carreteras e facer as chamadas que tenen que facer eles. Entonces, eu creo que está claro que é quen ten que falar con quen. Se tenen que falar cos madeiristas, que falen cos madeiristas, igual que nós falamos cando nos destroza unha pista de titularidade municipal. Ten a palabra, se o desexa. Vamos a ver. Esa senda, evidentemente, é competencia da Xunta. Vale. Pero, esa senda xa varias veces se arranxou, viñeron operarios da Xunta, arranxouse e fixeron traballos para que non fora a lama para baixo cando chove, que era competencia do Concello amañando a taxea que baixaba pola pista forestal. Iso fixerono dentro da Xunta de Galicia. Pero eu, máis aló deso, evidentemente, a senda, ao sacar a madeira, foi lama para ali, estaba dura, simplemente, amañando a pista moi ben, pero habrá que limpar tamén a lama que veu para baixo. Ou ten que vir a Xunta a limpar esa lama que veu para baixo a consecuencia de sacar a madeira. Simplemente dixen eso. Non é unha... É que, vamos a ver, non tome as preguntas como un ataque a vostede personal, ni moito menos, nin a naide. Simplemente estou dicindo que esa senda estaba así, se vai facer algo, simplemente. É así. E digo eu, e logo cando fixeron a senda non viron o problema os técnicos ou cando ejecutaron a obra que podía ser que baixase moita auga dali dun monte con tanta pendente, con esas pistas, con esa pista forestal con tanta pendente. Non viron o problema que había xa nese momento. É que, volvo a dicir yo mesmo, quero dicir, se nós temos que solucionar os seus problemas e limpiarlles as súas carreteras e as súas sendas, é que acabáramos xa. Eu creo que bastantes kilómetros temos de carreteras municipales. Paso a responderlle a terceira pregunta que formulou no anterior pleno. As rutas de senderismo teñen falta de cambiar a sinalización. Ten previsto ese tema? En canto a rutas de senderismo, bueno, pois como a todos os anos, estamos tamén co desbroce que necesitan anualmente, e tamén teño que dicir que en concreto as da Fraga non é nada sencillo, porque hai que facelo á mão. Falamos de desbroce, falamos de tala de árboles que caen durante o inverno, lóxicamente, e tamén se aproveita e se coloca señalización pois que tirou por diferentes temporales ou porque van pudrindo ou que fora. Temos un proxecto en marcha que é
o de sustituir, bueno, como ben sabe seguramente, pois son as sinalizacións, tenen que ser de madeira, ademais, eso ao final, bueno, sinceramente é un desastre porque acaba podrindo todo, pero é o que nos obligan a poñer. Temos un proxecto en marcha, como dicía, pois, para que, en canto salga unha axuda relacionada, sexa tema turístico ou un pouco nese camiño, pois tamén facer a sustitución, bueno, veremos un pouco para canto nos dá a cuantía, pero empezaremos un pouco polas que máis tránsito tenen, é dicir, que contan con máis visitantes, que son as dúas da Fraga precisamente, e bueno, a idea desde logo do equipo de goberno é iso, ir sustituindo e ir mellorando pois tamén esas sinalizacións. Ten o turno de palabras, se o desexa. Nada, simplemente eso. Eu fun hasta ali, bueno, me fixen a Becerreira concretamente, bueno, había sinalización tirada e tal, simplemente información, non é nada. Eu sei que é difícil e complicado, está claro. Moi ben, pois agora pode formular as preguntas que se contestarán no seguinte pleno. Bueno, a primeira pregunta é relacionada co centro de día. Vexo que, bueno, que ten aprobado un convenio para unha obra de reforma para a adaptación dos espazos cesados do centro de día ao campo, polo que entendo cesa o servicio do centro de día, que nunca chegou a abrir, ya había un compromiso a abrir. Entonces, pois, que tipo de obras se van a facer, non que quero preguntar, é por que non deixa fin o servicio do centro de día, é a pregunta. E outra tamén referente ás tasas que se van implementar agora para os usuarios da residencia, que eu tenho aquí a cuantía no decreto de imputación, as cuantías que van pagar os usuarios da CAN, que baixo do punto de vista son bastante altas, e que se vai facer algo nese sentido vostede para que podan as miras. Ten algunha pregunta máis? Non. Pois, sen máis, levanta a sesión. Moitas gracias aos asistentes por vir no día de hoxe. Bos días a todos e a todas.